o Goberno galego aprobará como dilapidar o patrimonio dos galegos e das galegas, solo con un obxectivo, co obxectivo de xustificar a súa campaña electoral, solo co obxectivo de darlle un sentido final a toda a trama na que convertiron a súa campaña electoral. Mañá o Consello da Xunta vai a aprobar un formato para malvender o patrimonio público solo por unha decisión tomada na calle Génova. Mañá, ao parecer, o Goberno do señor Feijóo vai a aprobar ou vai a tomar a decisión de como vender 32 Audis. Porque tamén, como saben vostedes, o señor Feijóo só vende coches dunha marca, doutras marcas cómpraos. Vai a vender 32 Audis, dos que 29 se compraron durante os gobernos de Fraga. Pero é que 19 se compraron co señor Feijóo no goberno de Fraga. A facer todo isto, pensamos que por unha malentendida, non austeridade, senón malentendido exercicio de soberbia diante dos galegos e das galegas. Queríamos hoxe recordarlle ao señor Feijóo que a súa obriga non é dilapidar o patrimonio público, que a súa obriga non é vender o parque móvil da Xunta para facer economías, que isto non son os traxes de Camps, que o señor Camps pode vender os seus traxes, que son seus, aínda que llos pagara outro. Os coches son patrimonio público e non poden facer con eles o que queiran. Queremos saber tamén cando vai a empezar o señor Feijóo a facer austeridade cos seus cartos, coa súa propia situación. Por que non fai austeridade pechando a súa residencia pública, por exemplo, a residencia do presidente da Xunta? Por que non fai austeridade baixándose o salario, o propio e o do seu goberno? Por que sigue facendo austeridade cos cartos dos galegos? E por que vai a culminar esta tontería con esa subasta? Ao señor Feijóo parece que non lle valeron ou que non lle valeu ganar as eleccións. Que non lle valeu ganar as eleccións para gobernar. E que agora, cos traballadores na rúa, esperando unha mediación do goberno, coas familias sin saber canto terán que pagar no mes de setembro polos libros dos seus fillos, agora, con a comunidade educativa casi en pé de guerra e con moitas empresas en pé de ERE esperando unha resposta da Xunta de Galicia, o señor Feijóo sigue dedicándose á contemplación de sí mesmo e a culminar os programas feitos en clave partidista, en clave do Partido Popular e aprobados na Rúa de Génova. A nos gustaríanos que o señor Feijóo empezara a gobernar de verdade.